Alfonso Pazos, reuniunos a unha cantidad de rapaces, entonces montamos un equipo de baloncesto en Pontesa. Entonces, claro, pois o que máis e o que menos era un traballador que tiña que traballar duro. Pois eu empecé de 17 anos por mediación de Alfonso, que era o paladín do equipo, e, bueno, que fundou todo, Alfonso Pazos. E a través diso, pois empezamos depois a xuntar xente e fiz o equipo. Aquela era unha liga de principiantes. De principiantes que empezamos aí a xogar, que non sabíamos ningún se collía un balón. Empezamos no 67, e do 67 tíamos un equipo, bueno, bastante de empresas, claro está, como era. Tiñamos un chaval que viñera de Uruguai, que aquel era algo fabuloso. Xogamos con 3 veteranos, estes eran os que nos enseñaban, claro, eran os que sabían xogar. Íamos a entrenar, despois de traballar, claro, despois de sair da empresa de traballar, íamos a entrenar ali ao campo, e tíamos ali ao lado. Despois de entrenar, o que facíamos era a papada despois, o normal, a papada as súas empanadillas, ou, bueno, como era, bocadillos, tomar un pouco de viño, tal, era o clásico do equipo. Bueno, e despois, íamos, desplazábamos por aí no coche. Unha anécdota curiosa é cando nos metíamos nun Ondine, que tiña un que fixo o entrenador noso, xugou con nós, e tiña un Ondine daqueles antigos, e metíanse 11 dentro do Ondine para ir á zona de Vilaboa, que íamos á Cuña. Pois íamos ali a do Barbeiro a tomar os viños, e xuntábamos 11 a tomar os viños ali. Claro, a anécdota máis bonita foi que chegamos un día ali e dicen, se me ponos unhas tazas de viño ao Barbeiro, e dicen, unhas tazas ou unha taza? Entón, nós, co chiste ese, non, pois unha taza para cada un, pero logo que pensas que somos? A ver, coño, logo esa taza sois capaz de verla, unha taza era tan grande como este balón, non? Era de 5 litros. Era de 5 litros a taza, entón bebemos todos cada un ia bebendo cando lle apetecía, e ainda sobrou viño, o sea que éramos 11 a beber. E logo era ali nun relleno de Pontesa, era barro, nin había bancos para sentarse, nin nada. E tíamos que marcar o noso campo tamén. Ali por trás da Pontesa, aquilo era todo de barro, un día que chovía xa aquilo era unha lamurcia total, porque aquí non había quen xogara. Cando chovía aquilo era un show, porque resbalabas, o balón cheo de lama, cando salías dali salías coa cara toda chea de barro. Bueno, aquilo era de medo. Días que te facía frío, chovendo, e as mans quedabas que, como che pegara o balón na punta dos dedos, aquilo pasaba las negras, aquilo era criminal. Se caías, xa había que chamar a cirujano para coserte. E tiña as canastras, non de subir ni de baixar, non en fijas, e nada máis, a xente, cando marcábamos o campo, poñíase a xente que viña alrededor ou fora. Así tamén nos separaba algo, se marchábamos por fora nun balón, xa te paraban eles. O rival máis grande que tíamos para min era o da Escola Naval, porque eran todos o que se dedicaban, o sea, a xente preparada. Nos xogábamos contra a Escola Naval, tiña o seu pabellón, e nos o disfrute noso, e os compañeiros, o disfrute noso era xogar o partido, acabar o partido, e xa directamente tiña unha piscina olímpica ali, bueno, de 25 metros, pero unha piscina bonita ali, e nos o que facíamos era salir de xogar, quitar a roupa, xa correndo, veña, a tirarnos do arriba do trampolín máis alto. Os jefes dali matábanos, aí non poden ir, se va a matar uno aí, pero se non sabíamos nadar, sabíamos tirarnos. E aquí un compañero que está aquí tamén, que vai salir entre o momento, que aquel tirouse dos 9 metros que ten o trampolín máis alto, e veo o jefe que era un jefe da Marina, veo ali e prohibiunos redondamente ir á piscina. O próximo día que chegáramos que non fóramos á piscina, porque sempre facíamos a mesma trastada, non? Éramos aficionados, unha pandilla de amigos, e defendíamos ben, a súa maneira, e depois, a ver, para min antes había moito máis compañerismo que hai hoxe. A cousa é que dicirlas como son.
porque antes tiñamos un partido de baloncesto, saímos de aí, íamos tomar uns vasos, ou íamos tomar unhas tapas ou tal, hoxe iso xa... Bueno, recuerdo que me quedou naquela época, quizá fora un viaxe que fixemos a Madrid. Aquel foi de chiste, nós non fomos a xogar ao baloncesto. Nós, como xa estaba o cupo feito, foi o equipo de Álvarez de Cabral, foi a xogar ao baloncesto. Entón, nós non tiñamos plaza para ir. E como premio, concedernos ir a Madrid a xogar ao voleibol. Nos entrenamos unha semana a voleibol e fomos a xogar a Madrid. Ganamos un partido porque resulta que os xogadores, recordo que era contra o Valladolid, era contra o equipo de Valladolid. Eran xogadores bons, pero resulta que xogábamos fora, non eran pabellón tampouco, non xogábamos a maioría dos partidos, xogábamos fora. E había un temporal, había un vento que non as horas que facíamos, como non sabíamos xogar, sacábamos o balón ao aire, subía o balón ás nubes, o balón pasaba e non era capaz de collelo. Pois foi o único partido que ganamos, o resto non ganamos ningún. Gústame, agora dá gusto, porque agora vese, a Liga Nacional dá gusto. Unha anécdota bonita foi que había un que era bastante simpático e fomos a Galerías Preciados, que era un comercio como Corte Inglés, máis ou menos. Fomos ali, eu xa o conocía, que xa había estado ali, entonces fomos ali ao comercio este, e había escaleras mecánicas que por aquí non se conocían, por Galicia non se conocía iso, e o compañeiro noso montou unha escalera mecánica e dou unha volta, chegou arriba ao primeiro piso, e volta para baixo, baixou para baixo. Colleu outra vez a escalera mecánica para arriba. E a xente toda mirada para nós. E dice, pero que pasa con estes tipos? E nos a dicir, vamos, Manel, chamalle Manel. Vamos, Manel, veña, vamos. Espera que vou dar a última volta. Ese foi un chistazo que aquilo foi de chiste.